A fin de semana do 4 e 5 de xullo, San Cristóbal de Cea colle a 33 edición da súa tradicional festa de exaltación do pan de Cea no campo da Saleta. Esta celebración, que rende homenaxe a un pan elaborado en forno de leña cunha receita artesanal que se remonta ao século XIII e conta con indicación xeográfica protexida dende 2003, reúne máis de 1.500 pezas recentemente enfornadas para a ocasión. Undécima edición, a 12ª edición da Ruta dos Fornos, que consiste en visitar 7 fornos antigos que están totalmente recuperados, e en cada forno pois vai haber uns pinchos para todo o que ir a vir, pois que o pase e disfrute, vai haber actuacións musicais, música tradicional, e ao final de festa pois vai haber conciertos. Creo que van quedar contentos se veñen ese día, o día 4. E despois, xa o día 5, pois é a festa propia da exaltación do pan de Cea, que se celebra no campo da Saleta. Vendrán as autoridades, recepción de autoridades ás 12, despois xa va pregón, que esta non vai ser correr a cargo da Conselleira do Mar, porque temos aquí un convenio, unha unión entre o mar e a terra. A terra, neste caso, imos a representarnos co produto esencial que en toda a mesa que se precie ten que haber pan. E se é pan de Cea, moito mellor. Seguro que é un éxito garantizado. Despois xa vai o pregón, actuacións tamén musicales, e pola tarde xa vai haber unha degustación de produtos do mar, xentileza da Consellería. E, bueno, vai haber unha orquesta para o que queira bailar e terminar ben, pois fai exercicio, despois de comer ben, xa elimina quilos. Entón, eu invito a toda a xente que se acerque a Cea.